Alex Gesto, última gestopedia da temporada. Confío en que os deberes da pasada semana están feitos, non? Están moi ben feitos. Bueno, pois entón non hai que ir á recuperación. Veña, a ver, como era isto que che pedían cando che mandaban ler os deberes ao día seguinte, a ver se os fixeras, dalle, veña. Sí, puxeronme, digamos, nunha hipótese sobre o Celta de que, bueno, fai moitas ventas a nivel xogadores que xa están sonando un pouco que poderían ser eses xogadores que saian, nomeaba Galán, Aidú, bueno, unha morea de xogadores da plantilla, e dábame 50 millóns para fichar mínimo a 5 xogadores ou dar 5 nomes co que fichar con estes 50 millóns. Eu, bueno, pois fixe unha breve planificación e aporto uns nomes e unha xestión con ese diñeiro que parece moi interesante. Dalle, para a ver se aprobamos. Que era un dos postos no que había saídas, xa o nomei por aquí nalgúnha gestopedia, Ignacio da Rúa Barrena, porteiro da Liga Portuguesa uruguayo, que fixe unha temporada moi boa, sería 2,5 millóns, é unha opción asequible polo clube no que está, ou seja que eu vexo que bo negocio. Logo engadimos na banda esquerda coa salida de Galán a Ayrton Lucas, lateral que vende ser internacional brasileiro hai bastante pouco. Eu penso que sería unha opción cara a nivel mercado, pero bueno, rondaría os 12 millóns, penso eu, podría ser unha cifra axeitada ao nivel bueno, os prezos tamén que se mañexan en Brasil por esta clase de futbolistas. Para o centro do campo, un perfil máis box to box, un perfil que teña moitísimo recorrido, un pouco para suplir a Veiga, malia que son perfiles moi diferentes. Optei por Adem Zorgan, futbolista do Charleroi, arxelino, fixe unha temporada fantástica en Bélxica, eu creo que por 8 millóns perfectamente pode sair, vai ser un xogador que de seguro saia dese clube, eu penso que o Celta podría facer unha boa aposta con el. Logo, para ter un medio organizador, este seguramente máis pivote, oportunidade de mercado, porque ten esa opción no seu contrato de cesión no caso de descenso, Marc Roca, eu creo que vai ser tamén un xogador que sone para moitísimos equipos de España. Penso que o Celta podría meter a man nese tipo de negocio e penso que pode ser un xogador moi útil para un clube como o Celta. Logo, por o central, coa saída de Aidú, trai un central diestro da Liga Danesa que vai xogar este sub-21, que é Jan Bisek, que, bueno, un pouco trampa porque xa está pechado polo Inter, pero cando fixen isto todavía non está bueno, pechado. non pasa nada. E o Inter de Milán pois fichou uno por 7 millóns. 7 millóns cadranme ben dentro do que ven ser esta planificación. Eu penso que é un central dunhas condicións físicas e defensivas fantásticas. Ademais diestro, tamén como Aidú, un xogador moi interesante. E logo o último, evidentemente, un pouco a cara visible deste mercado, a inversión mayoritaria, Mike Tresor do Genk, 20 millóns. Eu penso que para esa banda esquerda pode ser o xogador que marca un pouco diferencias, que sexa o bueno, a cabeza de cartel do mercado e gustaríame facer esa inversión polo xogador belga. Que rápido se gastan 50 millóns de euros así, non? Sí, pero deixou algo para él, deixou algo para meter no bolsillo. Botache contas? Home, como bo director deportivo, exactamente, como bo representante. Sí, claro. Hai que levar a comisión. No, a favor totalmente, cuidado. A ver, Xavi, que máis cuestións plantexan por aí os nosos seguidores? Mira, mencionaba Alex un xogador do sub-21, pois pregúntanos Iker que dese europeo sub-21 que deas nomes interesantes. Vou dar un por grupo para un pouco que haxa variedade. No grupo A, penso que está Portugal, así que vou nomear un rapaz que vin hoxe e que a min as veces que o puiden ver co Benfica encantoume, que é Joao Neves, un xogador organizador fantástico, ten moi boa visión de xogo, xunta moi ben pases por dentro, capacidade para xogar en espacios curtos, pareceme un xogador impresionante, ademais dos máis noviños desa selección portuguesa do Mundial Sub-21, porque ten apenas 18 anos, do 2004, eu penso que é un xogador moi a ter en conta nos próximos anos, non son no Benfica, senón no fútbol mundial. Do grupo B vou nomear a un que lle pode sonar a moitos o nome porque seu irmán xoga no Racing de Santander, que é Martín Baturina, o irmán novo dos Baturina, un xogador que adoita actuar de 10 ou de segundo a punta, con moitísima calidad, do Dinamo de Zagreb, e penso que pode ser tamén unha dos nomes propios desa Croacia do Mundial Sub-21. Logo do grupo C, evidentemente teño que nomear a Jan Bisek con Alemanha, que é capitán, e ademais penso que vai ser unha parte importante do combinado alemán neste torneo. E logo do grupo D, por nomear a un nome menos coñecido que Italia, Francia, que ao final son equipos moi potentes, vou engadir a Zeki Amdouni, que é dianteiro de Suiza. Penso que un dianteiro que xa ten moita realidade na Liga Suiza, que eu penso que por proxección e polo nivel que deu esta temporada podría sair perfectamente cara a unha liga mellor,
que eu penso que é dos xogadores máis interesantes do combinado helvético. Pregunta Dolores que, bueno, recolle unha pregunta da semana pasada que penso que non chegou a entrar e pregunta que tal o fixo Carlson esta temporada e a que prezo crees que podería sair no mercado? Bueno, Carlson creo que fai unha temporada moi notable, moi boa coa Z Almar, ou igual co clube neerlandés. Penso que foi dos máis destacados do seu equipo, especialmente na parcela ofensiva. Tamén luciu en competición europea, que é algo importante de cara a que un xogador pois incluso poida ter ofertas ou dar ese salto de calidade. Dende logo eu penso que esta temporada infla o seu prezo. Quizáis o pasado verán tería sido unha opción máis asequible para o Celta que neste verán. Eu non sei se este verán o Celta poderá competir por el polo prezo, pero dende logo vai ser exixente. Pregunta de Joselu si crees que existe algunha posibilidade de que a nova dirección deportiva do Deportivo, liderada pola persoa de Fernando Soriano, chame a Rubén de la Barrera para volver ao banco de Riazor. Eu isto máis opinión vexo complicado, sobre todo por como sucedeu todo. A min encantaríame, no persoal, eu creo que a día de hoxe o entrenador que máis ilusión despertaría. Difícil, ¿no, Javi? Hombre, supoño que cando nomean un director de... Bueno, non se sabe, porque algún día aclarará alguén, non? Pero penso que a decisión vende de valles arriba. Pero tamén si o clube ten pensado xa na carteira, xa falou con o director deportivo, nos supoñemos, dende aquí, dende Coruña, que o novo director deportivo non quería a Rubén. Claro, hombre, xa sería rizar o rizo demasiado. Xa sería demasiado. O círculo, xa se pecharía. Que máis temos por aí, Xavi? Pregunta de Carlos García que che di, Alex, que deas xogadores do Celta e tamén do filial que poderían ir cedidos ao Racing de Ferrol con nivel suficiente. Bueno, eu creo que hai varios nomes que todos podemos ter da cabeza do Celta B que merecen un pouco ese salto de categoría ou probarse nunha categoría mellor. Penso en Iker Losada, penso en Sergio Barcia, por exemplo, que foi moi regular. Penso en Medrano, que agora, bueno, xa está firmado, parece, polo Tenerife, pero é unha opción tamén moi boa no mercado. Penso tamén que pode haber algún outro xogador, agora non se me ve ningunha cabeza en concreto, pero sobre todo Losada e Barcia penso que son nomes propios dese tipo de características para dar un salto a segunda, por exemplo, co Racing. E outra pregunta que deixa Carlos García: que nivel ten actualmente André Gómez para o Celta? Xa que foi un dos nomes que saleu hoxe en Twitter, sobre todo, que poden soar para o equipo vigués. Incógnita total, a verdade, levo moito tempo sen velo. Eu lembro dos seus últimos anos no Everton, que, bueno, penso que tivo temporadas a mellor nivel que outras, pero sí que topou unha certa regularidade en algunha campaña, pero dende entón perdinlle bastante a pista, a verdade, o xogador portugués. Preguntado Lorenzo Rodríguez: boas, Alex, se poideses gastar 10 millóns, que xogador traerías sí ou sí para o Celta? Moti, os gusta que gastes, sí. Os 10 millóns que sobraban de antes, claro. Pois por 10 millóns, por exemplo, mira, dixen antes a Ayrton Lucas, se puidese gastar 10 millóns, eu tiraría, por exemplo, por algún xogador da Liga Argentina. Non sei canto valera Federico Redondo, por exemplo, pero se vale 10 millóns, eu pago 10 millóns por Federico Redondo, que, por exemplo, Perrone, que foi un xogador que saiu ao City, que penso que tivo unha carreira parecida, custou 9,8, pois o Celta pode meter 10 por Federico Redondo, que é o fillo, ademais, de Fernando Redondo, eu meterías con gusto. Pregunta de Breogán: un mediocentro creativo para o Celta. Pois mira, Federico Redondo claro, pode ser un nome fantástico para iso. Temos outra pregunta que nos fales, pregunta celtista, que nos fales do número 11 de Belgrado. Mira, non lembro o nome, pero sí que foi un rapaz que chamoume moita atención porque ademais era moi noviño, era do 2004 e fixe un partido moi bo. É certo que bueno, a selección de Belgrado foi moi inferior, penso eu, a Galicia. A Galicia amosou moito dominio, eu penso, en moitos momentos do partido, pero sí que foi un xogador que xeneraba desequilibrio e que tivo momentos ofensivos moi interesantes. Ou seja que non lembro agora o nome, pero sí que quedeime bastante prendado del tamén. E pregúntanos, Sergio, como ves todo o que está saindo sobre o Lugo para esta temporada? Eu penso que un pouco na liña do que debe facer o Lugo. Chega tarde este tipo de noticias, penso eu, porque é unha planificación que debería ter tempo feita ou iniciada, pero bueno, o que está a sonar dende logo vai en consonancia co que debería ser un pouco un proxecto que compita ao posto alto e aspire a volver a segunda división. Eu penso que sobre todo
os nomes que están sonando no mercado, que todavía están sonando poucos, pero os poucos que sonaron van un pouco nesa liña, logo moitas incógnitas porque non sabemos como será a plantilla, porque vai haber moitos cambios e todavía acaba de empezar, iso seguro. Hai algunha máis? Rematamos Gestopedia por esta Pechamos temporada. Gestopedia por esta temporada. Creo que moi satisfactoria, Alex. Parabéns. Toni, dame tempo a facer unha. Sí, claro que sí, home. Sí, no, quería preguntar, máis unha opinión e tal. Que lle parece a Alex a cantidad de xogadores aínda con moita carreira por diante no fútbol europeo? Que marchan a Arabia. Exactamente, no, é que me fastidia moitísimo o caso de Ziyech e xogadores novos que Bueno, van marchar e se hai algo de certo no de Bernardo Silva, pode ser un bombazo mundial. Tamén, Tamén dicían Rubén Neves que chegou a estar ligado a Tamén. Barcelona. Sí. Rubén Neves tamén, afirmou, non? Penso que non era oficial, pero bueno, dicían que Kanté sí, no? Kanté sí. Kanté parece que sí. Kanté oficial. Mendy tamén, o porteiro do Chelsea. creo que Koulibaly tamén será para lá. tamén vai ir para lá. Koulibaly, sí. Son moitos nomes. Eu o que opino é que pareceme unha estrategia de limpeza de imaxe de Arabia e da súa liga bastante heavy. Eu evidentemente non aprobo iso. Sei que considero que os futbolistas son libres, evidentemente, que hai xente que vai a este tipo de competicións porque ten outro tipo de atractivos, sen incidir moito máis niso, pero Económico. correcto. Ainda que non use o termo cosmético que utilizou Tebas é económico neste caso, non? Claramente. Sí, pero O sea, a miña opinión é temos moi preto o que sucedeu agora coa Liga Live de golf, que Sí, co naceu golf. como un torneo alternativo, pero que de feito o que está sendo é como unha especie de absorción dos árabes do que eran os circuitos americano e europeo, o sea que con moito cuidado, Sí, no. porque son moitos cartos Si eles que o teñen esta plantexan xente. en cuestión económica, Sí, poden sí, crear sí, unha sí, liga potentísima. Sí, pode levar Porque todo. diñeiro Sí, teñen o potentísima, que sí, queiran